Finalizada a erupción do volcán Cumbre Vieja na Palma, toca facer balance e atender de xeito urxente as necesidades dos damnificados. A Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño decidiu aportar o seu gran area á causa, recadando fondos a través da súa mostra de teatro. E este ano a directiva decidiu que, o fin máis conveniente era colaborar co Cailla da Palma, co tema do volcán que, afortunadamente, nestes días xa todos celebramos que por fin está inactivo, que xa se cumpleu esa paralización da erupción que levaba xa 3 meses e, polo tanto, agora chega ese momento da reconstrucción e, máis que nunca, necesitan eses fondos que parece ser que recadaron non só os cartos que as administracións lle mandan, sino tamén esos fondos solidarios que distintas iniciativas de todo o país e incluso a nivel internacional mandaron. Nos sumamos tamén con unha contribución, humilde, sinxela, pero que ao final foron 610,78 euros que lle mandamos íntegramente. A parte recaudada por parte dos asistentes ao teatro foi de 560 euros e a asociación decidiu aportar ademais 50 euros máis para chegar a esa cantidade. Cantidade que xa foi ingresada na conta oficial do Cabildo da Palma para que sexan as autoridades as que decidan o mellor destino destes fondos. Decidimos enviar ao Cabildo de La Palma, que é o ente que administra toda a illa, para que eles determinasen a onde foi máis falta, a onde hai a maior necesidade, e, polo tanto, esperemos que se contribuye, ainda que sea un pouquiño, a, de alguna maneira, axudar a paliar toda esa desgraza que levan padecendo e que ainda están, porque moitos están, sin os seus fogares, quedaron sin os seus fogares, quedaron sin os seus traballos, quedaron sin os seus espacios de ocio, quedaron sin as súas pertenencias e, polo tanto, sobre todo nestas datas, ademais de Nadal, é unha boa noticia esa de que por fin cesar a actividade ao que é o volcán e agora volver pouco a pouco á normalidade. Non se trata dunha iniciativa nova, senón que a mostra de teatro ten cada ano un fin solidario, colaborando con diversas entidades e asociacións do municipio.